con ilusión generalmente sale ben. Contentos porque na federación os elixisen como lugar para disputalas. Bueno, ese é o orgullo máis grande que temos posiblemente, pois porque estas finais xeralmente xoganse en Santiago de Compostela e había outros concellos importantes e outros clubs importantes para intentar disputalas nos seus terrenos e nós conseguimos pois, con ilusión, con ganas, conseguimos, pois xa digo, que nos la concederan a nosa esta organización. Grazas, Pablo. Gracias a ti. Comeza o partido xa, esa final de prebenxamíns entre o Montañeiros e o Pabillón. Dous equipos que disputaron esta mañá as súas particulares semifinais. O Montañeiros desfíxose do Lérez, o Galicia de Caranza do Pabillón polo Montañeiros. Os que están no equipo: Mateo, Manuel, Iker, David, Seijo, Marcos Castro, Alex, Marco Baña, Pitu, Noa, Adrián e Rubén. Polo Galicia de Caranza: David, Asier, Marco, Teo, Xavi, Iván, Robert, Nacho, Iker, Bruno, Muniaín, Adri, Dani e Vázquez. Son os xogadores dun e doutro conxunto nesta primeira das finais do campeonato galego, da final do campeonato galego prebenxamín. Velaí o Galicia de Caranza intentando curtar o Montañeiros. A Sociedade Cultural Deportiva Recreativa Galicia de Caranza, un dos seus equipos de base, participou hai pouco no torneo internacional Cidade de Narón, intentando xogar, como dicíamos, o conxunto ferrolán, fundado en maio de 1927 con nome de Cultural Galicia de Caranza, con José Rivera Pita como presidente ata 1962. O Montañeiros é o que saca de banda, intentando protexer o Galicia de Caranza. Será que empoña de novo o balón en movimento dende o seu propio portal. Un dos defensores é o que manda o balón arriba. O balón para Marco Castro, un dos mellores xogadores deste Montañeiros prebenxamín, que ven nin máis nin menos que de abrir o marcador. Marco Castro, un auténtico trocamundos, dá igual onde o coloquen sobre o céspede, que consegue sempre facer das súas, consegue adiantar neste caso o Montañeiros prebenxamín no marcador. E ven a xiña, velaí ese gol de Marco Castro, un xogador o que define o seu golpeo, o seu posicionamento, e ollo que volve levar perigo Montañeiros. Evitou que recollese Marcos Castro de novo balón, un xogador do Galicia de Caranza. Marco de novo co esférico que se perdeu pola liña lateral, esférico que pro Galicia de Caranza, intentando roubo, intentando a recuperación o Montañeiros. O Galicia de Caranza facendo o que pode, intentando irse arriba por medio do defensor, por medio de Marco. Lembremos que todos estes xogadores son xogadores que naceron no ano 2005. Agás, o porteiro do Montañeiros, Mateo, que naceu no ano 2006. Xogadores moi noviños participando nesta final de categoría prebenxamín aquí en Portas, no concello de Portas. Preparado para botar unha falta Sier, o xogador do Galicia de Caranza. O balón pasease por diante do portal do Montañeiros, por diante do portal de Mateo. Saque de banda prol do Galicia de Caranza, do conxunto de Ferrolterra. Pudo haber unha falta nesa última acción e ese disparo luxano que non amedrenta para nada, ese disparo de Asier que non amedrenta para nada o porteiro do Montañeiros. Asier, por certo, un dos xogadores do Galicia de Caranza que quería o Deportivo pro ano que ven. Un
un dos xogadores máis destacados. Balón pro Montañeiros, pretiño do seu portal. Intenta seguir a xogada, intentaba seguir a xogada Adrián, medio dianteiro, para comentar con nos estas finais o seleccionador galego alevín Roberto Álvarez. Boas tardes, Roberto. Adiantouse xa o Montañeiros ante este Galicia de Caranza, gol dun dos seus mellores homes, gol de Marco Castro. Partido apertado polo de agora nestes primeiros intres, velai unha das últimas accións repetidas, esa entre Asier en ese último disparo chega o empate do Galicia de Caranza. Acaba marcando o capitán do conxunto de Ferrolterra, acaba marcando Asier, un rapado que dicíamos que quería o Deportivo pro ano que ven. Nese lanzamento de falta chegaba ese gol do Galicia de Caranza, ese gol de Asier que responde a diana inicial de Marco Castro pro Montañeiros. Empatado de novo partido, 1-1 no marcador. Como ti dicía, Roberto, isto está igualado. Estivo atinado Asier, o dianteiro do Galicia de Caranza, o único conxunto da comarca de Ferrolterra que chegou a estas finais, a esta final celebrada no Concello de Portas. Sacará do seu portal Mateo pro Montañeiros, que inicia o xogo dende atrás. Recupera o Galicia de Caranza por medio de Vázquez, do seu dianteiro, rexeita cobertura do Montañeiros. Un Montañeiros que se vai arriba por medio do seu trotamundos, por medio de Marcos Castro. Xa sabe o que marcaron a diana neste partido, van todos por el e acabanlle roubando a carteira, aínda que indica o colexiado que hai falta sobre o xogador do Montañeiros. Estamos vendo repetidas esas dúas dianas polo de agora do partido. A primeira de Marco Castro pro Montañeiros e a segunda a balón parado de Asier pro Galicia de Caranza. Está a subiar este partido colexiado Carlos Leirós, o árbitro deste primeiro partido, desta primeira final. Xa realizou o primeiro cambio Galicia de Caranza. Entrou Iván no campo. Pois facendo xa rotacións. As primeiras o Galicia de Caranza, como ti dicías, Álvaro Lorenzo a pé de campo. Moito ambiente, gran ambiente, moito calor neste campo da Rapaíra aquí en Portas. Dende atrás sacará de banda o Galicia de Caranza. É unha tarde complicada para xogar o fútbol para estes rapaces. Ollo aí de novo a Asier intentando levar perigo, portal de Mateo, portal do Montañeiros. Saque dende o Curruncho a prol do conxunto de Ferrolterra.
1-1 no marcador neste primeiro tempo. Hai que lembrar que estes partidos se disputan a dúas metades de 20 minutos e un descanso de 5. Ollo aí a ese disparo de Nacho. Conseguiu rexeitar, afastar o perigo a defensa do Montañeiros. O Montañeiros, lembremos que quedaba sen equipo senior o pasado verán na segunda división B, descendía a terceira, pero quedaba sen ese equipo senior, pero que segue mantendo as súas categorías base. E ollo que fai o segundo o Galicia de Caranza. Ven de remontar o partido o conxunto da comarca de Ferrol con esa diana de Vázquez, do dianteiro Vázquez. Poña por diante o Montañeiros Marco Castro. Asier e Vázquez danlle polo de agora volta o resultado con esas dúas dianas, coas da Asier e coas de Vázquez. Esta última co porteiro xa burlado. Despois do saque dende o Curruncho houve aí varios remates, o que acabou cando o balón no portal do Montañeiros foi Vázquez. Ingresou no campo número 3 do Montañeiros, Iker. E o que está aproveitando tamén esas accións de estrategia, precisamente o Galicia de Caranza. A piques de chegar Marco Castro, o portal de David, o portal do Galicia de Caranza. Trocos e máis trocos, rotacións en ambos os dous conxuntos. Para que acaben tendo minutos todos os cativos nesta final prebenxamín do Campeonato Galego. Ollo aí que se vai arriba o Montañeiros. Volve igualar as cousas no marcador o conxunto coruñés, o Montañeiros, con esa diana. Foi Marcos Castro, autor do segundo gol do Montañeiros. Vela aí a acción repetida e de novo Marco Castro, como víamos, Álvaro, o que marcaba pro Montañeiros. Un trotamundos, como dicíamos, unha das xogadores referencia estrela neste Montañeiros. Adri, para atrás, Marco, Marco, hacia aquí. Va, todos, todos, todos. Saque de banda prol do Montañeiros. De novo Marco Castro intercepta a acción, un dos defensores do conxunto visitante. Dani, o defensor Dani do Galicia de Caranza, intentando a saída dende atrás co esférico. Os cativos do conxunto de Ferrolterra. Na carreira Asier con David, co defensor do Montañeiros. Saque de banda a prol do Galicia de Caranza. Pelexando, pugnando por ese esférico. Asier intenta rexeitalo a cobertura do Montañeiros. Un Montañeiros que se desfacía nas semifinais do Lérez, do conxunto pontevedrés. 2-2 o final do tempo regulamentario, 4-3 nos penaltis a prol do Montañeiros, que chegou a esta final. O Galicia de Caranza desfíxose na semifinal do pabellón ourensán. 2-2 tamén o final do tempo regulamentario, 3-1 a prol do Galicia de Caranza nos penaltis. Saque de banda a prol do conxunto ferrolán. Asier co esférico, aí a carreira da Asier, protegido por Iker, polo defensor e tamén por David, os defensores do Montañeiros. Saque lateral a
prol do conxunto coruñés. Ese balón pareceu petarlle no brazo a Adrián. O medio dianteiro do Montañeiros, que o que mantén o esférico aí atrás, intenta irse arriba. O centro, ese que metía Marco Baña. E aí chega o terceiro do Montañeiros. Despois do centro de Marco Baña, chegou aí o terceiro gol do Montañeiros. Que rápido volveu darlle a volta ao marcador o conxunto coruñés. A terceira diana no Montañeiros nesta final, con moitos goles xa pre-Benxamín do campeonato galego. Velaí acción repetida, como recolleu o esférico e volvía a marcar por terceira vez Marco Castro. Tripla xa do xogador da Estrela do conxunto coruñés, da Estrela do Montañeiro. Suma 3 dianas xa Marco Castro. E houve o dobre cambio no Galicia de Caranza para tentar a remontada. Entraron Iker e Muniaín. Ai, no moi fácil Marco Castro. Segue intentando Velaí ese balón que mete. Rexeitan os defensores do Galicia de Caranza. Corre polo esférico Marco Baña, outro dos Marco do Montañeiros. Balón dividido aí no centro do campo. Caeu Alex, o medio do Montañeiros. Indica o árbitro a falta. A falta era cometida. Era cometida por Alex, polo xogador do Montañeiros. A carón do esférico colocado a Sier. Ten que ter moito coidado o conxunto coruñés, porque xa en dúas accións a balón parado chegaron 2 goles deste conxunto ferrolán. En esta outra falta o terceiro. Pois a balón parado chegaran polo de agora os 3 goles do Galicia de Caranza. Estáse a amosar defensivamente quizáis feble nese tipo de accións. O Montañeiros, o conxunto coruñés. Asier conseguiu o seu segundo gol neste partido. Nese lanzamento de falta batía por riba a Mateo Cancerbeiro do Montañeiros. Sacará agora de porta David, o porteiro do Galicia de Caranza. Balón ao medio do campo. Aí dividido entre os dous conxuntos. Ese esférico, ese coiro. Ven por el Muniaín, o xogador do Galicia de Caranza. Intenta crear perigo de novo arriba Marco Castro. A Estrela do Montañeiros, lembremos, suma xa un hat-trick neste encontro Marco Castro. A carreira de Iker, do xogador do Galicia de Caranza, e o balón que bota fora do terreo de xogo Montañeiro. Xa o puxo en movimento o equipo de Ferrolterra, dirixido de novo polo seu capitán, dirixido de novo por Asier, que xa sabe o que marcar. 2 dianas nesta final pre-Benxamín. Moita loita no céspede, malia calor. Agora intentando avanzar metros o Montañeiros. O balón de novos pés de Marco Castro. Intenta irse dos seus rivais, buscar apoios a topo de Noa. E aí ese balón de Noa que se coa moi axustadiño a un dos paus defendidos do portal, defendido por David. A diana de Noa esta pro Montañeiros. Noa, un xogador moi bo no 1 contra 1. Foi cuarta. Foi súa cuarta diana do Montañeiros. Velaí repetida esa acción. Como coa ese balón Noa a centro de Marco Castro, moi pegadiño, axustadiño a un dos paus do portal, defendido por David. 4-3 no marcador. Partido igualadísimo e con moitos goles. Marco Castro pediu o cambio, que estaba moi cansado.
mellor na materia goleadora que na defensiva, quizáis ambos os dous conxuntos. Volve a roubar o Galicia de Caranza. Intentaba facelo, manda o esférico fora pola liña lateral o Montañeiros. Vai no poñer en movimento xa un dos xogadores do conxunto ferrolán, cando yo permita o colexiado. Lembremos o colexiado do partido, Carlos Leirós, que ven de indicar o final do primeiro tempo, final destes primeiros 20 minutos. 4-3 no marcador a prol do Montañeiros. Temos unha mangueira de auga fría. Bueno, pois damos outro grande aplauso a estes xogadores que van xogar a segunda parte. E de aquí salirá o campeón galego categoría Prebenxamín. Seguimos en Portas vivindo a final do campeonato galego Prebenxamín. Están disputando a Montañeiros e o Galicia de Caranza. 4-3 no marcador nestes momentos a prol do Montañeiros. Marcaron pro conxunto coruñés 3 goles Marco Castro, un Noa. Fixeron o pro Galicia de Caranza 2 Asier e un Vázquez. Todos os goles do Galicia de Caranza chegaron a balón parado nesa primeira metade. Lembremos os partidos de dúas metades de 20 minutos e 5 minutos de descanso. O Montañeiros tentaba irse arriba. Manuel, o defensor Manuel. Rexeitado ese esférico polo Galicia de Caranza. Vai no poñer en movimento o propio Manuel. De novo rexeitado polo conxunto de Ferrolterra. Saque dentro Curruncho a prol do Montañeiros, un Montañeiros dirixido dentro banco por Alberto Castro. Este equipo Prebenxamín, un equipo Prebenxamín que ten 3 xogadores nas súas filas que foron xa fichados polo Deportivo Defensor David, o Trotamundos e o goleador hoxe Marco Castro, e Noa, o medio Noa, moi bono, 1 contra 1, que tamén fixo unha diana neste partido. Eses xogadores do Montañeiros foron xa fichados polo Deportivo para a súa base. Precisamente o adestrador do Montañeiros, Alberto Castro, pediu especial cuidado coa non facer faltas preto da área, porque a Xerxa logrou 2 goles a balón parado. Un dos perigos do Galicia de Caranza está a demostrar que ten moi traballada a estrategia o conxunto de Rubén Garel Ventureira. Rexeito Montañeiros. Saque de banda a prol do conxunto ferrolán, a prol da Sociedade Cultural Deportiva Recreativa Galicia de Caranza. O seu primeiro equipo disputou, xogou esta temporada na segunda autonómica. E o Galicia de Caranza foi su campeón da fase final norte. Vemos xogadores con moitas cousas, con moitos que nos deixan moitos detalles, pero o principal do fútbol a estas alturas, o principal destas disputas, supoño que tamén formar os xogadores en aspectos non só deportivos, senón de convivencia. É importante tamén que todos os cativos empecen a practicar deporte dende pequeniños.
Seijo co esférico, xogo Montañeiros, intentaba meter o pase Seijo. Chegaba dende atrás na súa axuda Manuel. O último disparo ás mans de David, o cancerbeiro do Galicia de Caranza, que arrastra Rubén Garel Ventureira. Ollo aí, intentaba levar perigo de novo Pitu, un dos dianteiros do Montañeiros, a porta de David. Intentando irse arriba agora o Galicia de Caranza. Cae Iker. Le indica aí esa falta o colexiado do encontro Carlos Leirós. Ver aí a acción repetida, esa falta que sufriu Iker. Ollo con Asier, que é un auténtico especialista a balón parado. Fixo xa 2 dianas deste xeito e pode ir pola terceira. Mateo, porteiro do Montañeiros, colocando os seus compañeiros, pégalle coa destra Asier, en este caso non viu porta Asier. Un milagriño vendo antes o que fixo este xogador na primeira metade do encontro. Saque de banda prolo Galicia de Caranza, un Galicia de Caranza no que ten dous xogadores interesados, nos que ten interese o Deportivo. Asier e Nacho son dous xogadores do Galicia de Caranza que lle interesan o Deportivo de cara ao ano que ven. Nos vimos aínda aparecer moito a Nacho neste partido, sí, moito e moito a Asier, un dobrete xa neste encontro. Voltou ao campo Marco Castro, o bigoleador do Montañeiros. O xogador do Montañeiros que fixo xa 3 dianas neste partido, a outra Noa. Marco Castro, auténtico perigo do conxunto coruñés. Xogo Galicia de Caranza. Intenta irse co esférico, avanzar metros. O equipo de Ferrol chega soiño a Asier. O portal de Mateo e acaba facendo cuarto, acaba empatando de novo o partido o Galicia de Caranza. Como chegou soiño Asier, vemos que leva perigo non só a balón parado, senón tamén en xogadas elaboradas ese xogador, aínda que hai que ver quen acabou coando esférico definitivamente. Foi Iker, no portal do Montañeiros foi Iker, o goleador moi ben asistido por Asier. Pois aí chegou o cuarto gol do Galicia de Caranza, 4-4 no marcador. Cando se cumpre, estamos no minuto 6 xa da segunda metade deste partido. Este partido da auténtica rivalidade. Curta o esférico Marco Castro, o esférico que dirixiu Galicia de Caranza, envío moi desviado. Ese de Marco Castro, sacará de porta David, pero Galicia de Caranza. Non o vai facer David, vai... Verá aí repetida esa cuarta diana do Galicia de Caranza e como apertan a Asier os seus pais, os seus familiares, os seareiros do Galicia de Caranza. Moito público concentrado aquí en Portas, neste municipal da Rapaeira, para vivir estas finais do Campeonato Galego Pre-Benxamín, Benxamín e Alevín. Lembremos, empezamos polos máis pequenos eses xogadores nacidos no ano 2005, os de categoría Pre-Benxamín. Aquí loitan o Galicia de Caranza e o Montañeiros, 4-4 polo de agora no marcador. Movendo o esférico, circulando o esférico. O Galicia de Caranza, de novo Asier, buscando apoios a Asier, a piques
de perder o esférico, perde o ante Adrián. O medio dianteiro do Montañeiros intentou seguir a xogada Marco Castro, rexeitou, botou fora ese esférico. Galicia de Caranza vai no poñer en movimento, vai sacar de banda o propio Marco Castro. O esférico o seu compañeiro Adrián. Acaba derrubado, reclamaba unha falta Adrián, dispara dende lonxe, algo desviado Seijo. Ese último disparo do Montañeiros naceu nas botas de Seijo e marchou lixeiramente desviado. Así era o auténtico xogador do seu Galicia de Caranza. Outra nomear Marco Castro no Montañeiros. E vemos como público ateiga este municipal da Rapaíra aquí en Portas. Aí se arriba de novo Galicia de Caranza, ese disparo dende lonxe que marcha lixeiramente fora. Buscou o quinto o Galicia de Caranza de Rubén Garel Ventureira. Velaí acción repetida esta de Nacho, o disparo de Marco, de como marchou lixeiramente fora ese coiro. Buscou o quinto Galicia de Caranza, intenta agora irse arriba tamén o Montañeiros. Curta a cobertura do conxunto de Ferrolterra. Curtaba Adri. Manda fora o balón Marco Baña, o xogador do Montañeiros. Botou nun rival, así que o que sacará de banda é o propio Montañeiros. Presionado Adrián, intenta irse arriba, moi perseguido Adrián, acaba perdendo ese esférico pola liña de fondo, pero pegara nun xogador do Galicia de Caranza. Así que saque dende o Curruncho, córner a prol do conxunto coruñés. Pero aí temos o seu adestrador Alberto Castro dándolle indicacións, facéndolle indicacións aos seus pupilos, aos seus cativos. Frouxiño directamente fora ese saque dende o Curruncho do Montañeiros. Vimos que non está a sacar de porta David, sempre o fai, sempre pon o balón en movimento un dos defensores do Galicia de Caranza. Hace sempre Teo. Dificultando Montañeiros esa saída de balón do Galicia de Caranza. Outro córner a prol do conxunto coruñés. Vai no efectuar Marco Castro. Aí colocado no Curruncho, envío de Marco Castro, non cabeceou ninguén ese esférico, sí que daba con el Marco Baña, a piques de marcar o quinto, a piques de facer o quinto pro Montañeiros, Marco Baña. El córner agora dende outro Curruncho, a prol do conxunto coruñés. O testarazo, esta vez de Pitu, algo desviado. Testarazo de Pitu, algo desviado, estragou estes últimos córners o Montañeiros. Intervindo tamén os porteiros en boas accións como esa. Aí se arriba Galicia de Caranza. Asier mete a man, boa man de Mateo para evitar que ese coiro se meta, se coe no seu portal. Falábamos dunha boa acción do porteiro do Galicia de Caranza, de David, e agora de Mateo. Grandeza man de Mateo para evitar o quinto do Galicia de Caranza.
Ollo a este córner. Moitos xogadores acercándose á banda para refrescarse con un pouco de auga porque calor abafante. Calor abafante, calor que aperta nesta tarde de xuño aquí en Portas. Rexeitou cos puños ese córner botado polo Galicia de Caranza Mateo. Minuto xa 11 de partido, 11 e medio de partido neste segundo tempo. Se desempate no marcador 4-4. Insistindo Galicia de Caranza, o balón frouxiño agora as mans de Mateo. Iniciando o xogo dende atrás o Montañeiros. Galicia de Caranza saindo dende atrás por medio de Nacho. Caeu Nacho, non conseguiu recuperar Marco Baña, pero Montañeiros tivo e aparecer despois a defensa para interceptar esa acción de ataque do Galicia de Caranza. Vai entrar Iván nos ferroláns para estes últimos minutos. Iván, o medio, xogador do Galicia de Caranza, xogador de refresco, que vai meter Rubén Garel Ventureira no terreo de xogo. Ollo conxunto coruñés, Marco Castro non controlou ben o esférico. Rexeitou o Galicia de Caranza. Delai o seu adestrador. Deixa yo a Iker, o defensor no Montañeiros, co que vai sacar de banda. Busca Iker, o esférico de novo fora do terreo de xogo. Será desta vez Marco Baña quen o poñe en movimento pro Montañeiros. Buscando o quinto, ambos os dous conxuntos, moitos goles nesta primeira final do campeonato galego, nesta final pre-Benxamín. O disparo dende lonxe, desviado ese último do Montañeiros, ese último de Seijo. Marchou fora, directamente fora, perdeuse ese esférico pola liña de fondo. Esférico que yo deixo o porteiro David a un dos seus compañeiros, a un dos seus defensores, que o pon en movimento. Intentaba curtar o Montañeiros. Saque de banda aínda na súa metade de campo a prol do Galicia de Caranza. Vai no efectuar Iván. Lembremos un xogador que ven de entrar, que ven de saltar a este céspede artificial do Municipal da Rapaeira aquí en Portas. O ano pasado estas finais celebráronse en Santiago, no campo de San Lázaro. Este ano a Federación optou por Portas, por este concello pontevedrés. Aí chega o quinto do Galicia de Caranza, o gol de novo de Asier. Tolean os seus familiares co pequeno, tolean os afeccionados do Galicia de Caranza, sobre todo con este cativo, sobre todo con este dianteiro, co capitán do equipo, con Asier. Ven de facerlle outro Montañeiros, terceiro xa de Asier neste partido, outro que fai unha tripla. Velaí a acción repetida, como aparece no segundo pau para bater a Mateo. Velaí de novo esa xogada repetida, aparición de Asier no segundo pau. A festa é completa no banquillo do Galicia de Caranza, preguntando canto tempo queda xa para o final. Temos tres xogadores, dous xogadores, un en cada un dos conxuntos que xa fixeron 3 goles neste partido.
Marco Castro no Montañeiros e Asier, pero Galicia de Caranza que ten agora mesmo unha vantaxe mínima no marcador 4-5. E volvendo a poñer en perigo a Mateo Cancerbeiro no Montañeiros. Saque dentro Curruncho a prol do conxunto ferrolán, a prol do Galicia de Caranza. Colocado para botar ese córner de novo Asier, un auténtico multiuso, saiulle moi frouxiño. Ollo a esta contra do Montañeiros, dirixida por Noa que xa marcou un gol neste partido. É moi bueno, 1 contra 1, metiuselle por diante Dani, o defensor do Galicia de Caranza. E non puido facer nada máis Noa. Saque dende o Curruncho a prol do Montañeiros. Defendeu ben este córner o Galicia de Caranza, saque de banda que efectúa Seijo, pero Montañeiros rexeita agora Nacho, pero Galicia de Caranza. Montañeiros co esférico, Marco Castro. Ollo aí o roubo do Galicia de Caranza, había falta, indica o árbitro. Esa falta clara quedou derrubado un dos xogadores do conxunto coruñés no céspede. Están atendendo o xogador, velaí a acción repetida nesta entrada. Foi David o que se fixo dano. Caía David Antasier, está bebendo agora na banda, aproveitando para beber. Lance do xogo recuperado o futbolista David do Montañeiros, fichado xa polo Deportivo. Preparado para botar esa falta o conxunto coruñés. Marcha David co adestrador, marcha David con Alberto Castro. Dialoga tamén o técnico do Galicia de Caranza, un dos seus futbolistas, con Marco, o defensor Marco. A pugna no centro do campo. O esférico o Montañeiros. Manda fora o coiro Galicia de Caranza. Manda o fora Iván. Sacará de banda Seijo. E vende rematou o partido. Ia sacar de banda Seijo e rematou o partido. Velaí a ledicia dos xogadores dos cativos do Ferrolán Galicia de Caranza. E o campeón galego Prebenxamín derrotou. Estamos co adestrador do Galicia de Caranza, con Rubén Garel. Dinos, Álvaro. Estamos co adestrador, dúas preguntiñas. Moi feliz, supongo, polos nenos por esta victoria. Foi un partidazo. Un partido moi complicado, ademais, 5-4, moitos goles. Mucho. A celebrar coa afección, non? Felicitar aos compañeros e ao equipo. Sempre felicitar al contrario e contento por eso. Enhoraboa. Muchas gracias. Aí estaban as verbas do entrenador do Galicia de Caranza, Rubén Garel. A felicidade do Galicia de Caranza, como dicíamos, é o campeón galego Prebenxamín. Estaba a celebrar no céspede neste municipal da Rapaíra de Portas. Derrotou nesta final o Montañeiros de Alberto Castro. 4-5 no marcador. Vemos os goles do partido. Ese era o primeiro do Montañeiros de Marco Castro. O que facía Marco Castro, un dos xogadores decisivos deste encontro. O primeiro do Galicia de Caranza, este de Asier. Outro a balón parado que acababa marcando Vázquez.
pero Galicia de Caranza. Anoxado o porteiro Mateo do Montañeiros, un Montañeiros que volvía a marcar Marco Castro. Velaí acción repetida, gol de Marco Castro. Pero Montañeiros, un dos protagonistas do encontro, Marco Castro no Montañeiros, outro Asier no Galicia de Caranza. Asier que volveu a atinar a balón parado nesta falta, superou por riba a Mateo Cancerbeiro do Montañeiros. Celebraba o Galicia de Caranza. Esa Diana chegaba o Montañeiros, esa Diana chegaba aquí outra do Montañeiros, outra de Noa. Y aquí está el premio, campeón de Iker marcaba, pero Galicia de Caranza. O último de Asier, pero conxunto de Ferrolterra. Así que un gol de Noa, 3 de Marco Castro pro Montañeiros, 3 goles de Asier, un de Vázquez e un de Iker pro Galicia de Caranza. 4-5 no marcador a prol do conxunto de Ferrolterra. A festa do fútbol e continúan as finais. Saúdos dentro municipal da Rapeira en Portas. Neste campo de céspede artificial imos vivir a final do campeonato galego na categoría Benxamín, final que enfronta o Celta e o Deportivo. Vai comentar con nos este partido o segundo seleccionador galego alevín, Manuel Meiriño. Manuel, non sei como ves este enfrontamento de rivalidade máxima. Home, nestas edades é un partido super atractivo e que con unha rivalidade enorme. A verdade é que vamos a intentar disfrutar deste partido e a ver que nos depara esta tarde tan agradable aquí en Portas. Lembremos que na categoría pre-Benxamín se impuxo Galicia de Caranza Montañeiros. Esta quizáis é a final con maior rivalidade, como dicíamos, este Celta Deportivo Benxamín. Están facendo piña ambos os dous conxuntos, sacaron dos seus bancos, moito ambiente tamén nas bancadas para este partido. Álvaro Lorenzo a pé de campo. Están os adestradores dando as últimas instruccións antes de que salten os xogadores ao terreo de xogo. Se ve a tensión as caras dos nenos antes de comezar. Imos lembrar os xogadores de ambos os dous conxuntos. Polo Celta, Jerón, Javi, Alex, Rubio, Dami, Hugo Gil, Pablito, Pablo, Manu, Juan, Mario, Hugo Sotelo, Alex Pernusa, Ficadu e Pedro. Este Celta Benxamín está adestrado por Javi Martínez. Polo Deportivo Benxamín, Hugo Ríos, Álvaro, Miguel, Dani, Beltrán, Robert, David, Martín, Nils, Nael, Brais, Jairo, Pablo e Chucas. E o alcume de Hugo López son os que van protagonizar esta segunda final, esta final Benxamín aquí neste concello pontevedrés de Portas. Lembremos, o ano pasado estes encontros disputáronse, estas finais disputáronse en Santiago, disputáronse en San Lázaro, no campo de San Lázaro. Mira, también de 20. Vai a subiar este choque